Entonces aquí en la zona de Manzaneda, ya digo, en el concello de Manzaneda, aparecen glaciares, bueno, máis espectaculares, o de las Pradas Lama, pero tamén de ese, o glaciar de San Lázaro, que é o que se me tuve que descubrir subindo por todos os penedos desde a zona de Rozabales para arriba. E despois aquí, hacia a parte de alá, tamén baixaba o xeo, xa hasta... Que realmente funciona como un glaciar rocoso, que se mistura o canto bloque con neve, con xeo, entonces empieza a moverse. Os glaciares rocosos son inmensos, moi grandes, pero na cabeza de cuarcita vai movendo, e se vai subindo por operar de línea, igual que aquí, veredes que hai montículos, porque non veis ali como está levantado. Porque o levanta e vai caendo cara a zona en función da pendiente. Cando hai un val, e cando se forman ríos de pedras, a diferencia do campo de bloques dun río de pedras é que hai un val que vai canalizando. E o glaciar rocoso é distinto, porque é moito máis grande e demais. E nos está indicando, xa vos dicía, temperaturas medias anuais de menos 3 grados. Pero hai que dicir que na recolección paleomental que fixemos de un mapa de paleotemperaturas para esas notas. Bueno, é un exercicio, insisto, que hai que darlle o valor que ten a nivel de fiabilidade, porque estamos reconstruindo un pasado con moi poucos datos. Pero indica que aquí facía moito máis frío que o actual. Entón xa digo, é unha zona...